resumo da arquitectura galega. Esta é a fachada da catedral, que é de estilo barroco do século XVIII, tardo barroco. Esta era a escola de traductores, é un dos emblemas do poder de Raxoi, pero non Raxoi o da hora, sino un bispo de Santiago que se chamou Raxoi e que o actual presidente de España é neto. Infelizmente temos que pedir a amnistía. Despois de tantos anos sin pronunciar ese berro, pedimos unha amnistía xeral. Estamos polo dereito ao pan e quen queira croissants que os coma tamén. Estamos polo dereito ao traballo, polo dereito ao teito, pero temos que voltar á vella reclamo. Dereito á liberdade, porque están facendo leis contra a nosa liberdade sexual, a nosa liberdade económica e en xeral contra a nosa liberdade de expresión, e están voltando. E manifestacións como estas son imprescindibles e temos que continuar. Esta é a nosa voz moi presente hoxe, ademais que mataron a unha muller en Ponte Sampaio. Imos pedir pan, traballo, liberdade e xustiza tamén para as mulleres mortas.